Bueno, temos connosco Encarna Otero que nos vai falar sobre Castelao e o mundo das mulleres. Para comezar, por que decidiu investigar Castelao? Bueno, eu, sobre todo, o que máis me gusta desde que teño tempo para facelo é a historia das mulleres, non? Porque normalmente as mulleres son bastante invisibles e sempre aparecen ao lado de alguén. Agora xa vamos conseguindo sacar a luz a historia propia, pero sempre aparecen ao lado de alguén. E é verdad que Castelao é mesmo, pero a época que lle tocou vivir é unha época no que as mulleres collen un protagonismo moi activo. Do 31 ao 36, en primeiro lugar na República, na Segunda República, no Estado español, mas tamén isto, digamos que temos que situarlo nun contexto europeo mundial, o período que vai entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, o período de entreguerras, que tamén foi un período moi importante para as mulleres, e logo despois tamén, seguindo ca vida de Castelao, todo o mundo do exilio, non? Todo o mundo, pois, a Revolución Soviética, país que visita no ano 38, e logo despois todo o mundo de Cuba, Argentina, Estados Unidos, bueno, todo ese mundo, non? E logo tamén a súa propia vida, a vida de Castelao está rodeada sempre de mulleres, sempre, por eso un pouco, non? Según vostede, cal considera que quizás foi a muller máis importante, que máis influiu na súa vida? Vamos a ver. Claro, sempre temos tendencia a dicir, bueno, pois Virxinia, non? Virxinia, sobre todo por Virxinia, a súa muller, por unha razón fundamental, e é que, primeiro, Castelao e Virxinia viven un drama terrible para unha parella, que é a morte do seu único fillo, non? Isto é Alfonso Chouchiño, vamos, isto é terrible, non? Pero tamén o feito do exilio, é dicir, eu coido que as traxedias nas parellas, tanto afectivas como de amigos como políticos, poden ter unha doble vertiente, ou a rompen ou a consolidan, a soldan, non? E no caso de Daniel, de Castelao, pois Virxinia vai a ser o personaxe clave, e ademais eu teño unha teoría. Eu creo que os homes afectivamente son bastante débiles, sobre todo en situacións difíciles, e sempre as mulleres, ou neste caso a Virxinia, consolida esa debilidade a través da súa entrega, e logo Virxinia forma parte desas mulleres, como é o caso, pois, por exemplo, de Maruxa, a muller de Luis Joane, ou como é o caso de Menina, a muller de Isaac Díaz Pardo, que fixeron da súa vida unha entrega ao home co que viviron en amor. E é así, se pode estar ou non de acordo, e é así. Virxinia, para Daniel, para Castelao, foi iso. Cal é a obra en si que máis lle gusta? Vamos a ver, a min de Castelao me gustan moitas cousas, por exemplo, me gusta, porque claro, como é tan diverso e diferente, os dibuixos de negros me encantan. Todos os dibuixos que fixo para todo algo, que fixo para os vellos non deben de enamorarse, gosto moito del. Pero, bueno, gosto moito tamén, quizás a obra que máis me marcou foi todos os seus dibuixos satíricos, é dicir, as caricaturas, a crítica que fai a través do dibuixo, e como non o Sempre en Galiza. Eu tuve a inmensa sorte de ler o Sempre en Galiza, pois eu creo que foi no ano 71, e foi un libro que me marcou completamente, non? Porque descubrir que formamos parte dun país que existe, e iso a mí me gustou moito. Cree que en España, en concreto en Galicia, desprecias a obra de persoas tan importantes como ele? Eu creo que un pouco, sí. Entre outras cousas porque o Estado español, e, por suposto, logo falarei de Galicia, porque o Estado español aínda ten partes da súa historia non recoñecidas, non? Toda a inmensa obra, e o digo hoxe, o vou a decir hoxe, o día 23, a República, esa República segunda que apostou pola educación, polas escolas, pola alfabetización, e na que as mulleres conquerimos o dereito a votar, esa República puxo o día do libro, o día 23 de abril, en recoñecemento a Miguel de Cervantes, non? Unha república que aposta polos libros, pois xa vos podedes imaginar, e todo ese traballo, eses anos aínda non está nin recoñecido, nin valorado, nin siquiera estudado e descoberto. E no caso de Galiza, bueno, no caso de Galicia, eu sempre, que cais por edad, teño tendencia a ser optimista. Son moi optimista, nos queda medio, vos vades a vivir un mundo millor, e o vades a construir ainda millor do que construímos nós.
pero é verdade que nos falta recoñecer todo o camiño que xa temos andado, asumir a nosa propia historia, vernos nela, asumir o que as nosas xentes fixeron, porque tan importante é Castelao, tan importante como aqueles labregos e labregas que nos anos 30 pois renovaban e saneaban o gando, construían industrias lácteas, construían matadoiros, é dicir, todo eso, o que renovaban o mundo da pesca, onde se fixa a nosa revolución industrial, todo eso temos que reconocer e facelo noso. E iso creo que un poquinho falta, pero estou segura que vos oídes facer estupendamente. Entón, se Galicia, se estudas en calquer instituto, por exemplo, vostede, que cree que serían os aspectos fundamentais que se estudarían de... Bueno, creo que o que temos é que partir de nós mesmos e a partir de aí descubrir o mundo, un pouco como fixo Castelao, non? Por obligación, pero bueno, xa antes de facelo por obligación foi a Bretaña a coñecer as cruces de pedra, logo por obligación enviárono a Extremadura e ali descubriu Extremadura e logo descubriu todo o mundo americano, o mundo soviético, bueno, todo eso. Pero eu creo que todos os povos, e nós somos un, temos que recoñecernos en nos mesmos e a partir de aí descubrir o mundo. Entón, eu creo que en Galiza ainda falta por recoñecer algo tan importante como é a nosa lingua, que é nosa, pero tamén é unha chave que nos permite falar con máis de 200 millóns de persoas no mundo. Imaginados a riqueza que se supón, non? Entón, a partir de aí, pois todo, non? Todo, porque cando decimos Carballo, ou cando decimos a Bidueira, ou cando decimos o Calco, ou cando decimos Boca Ribeira, ou cando nos vemos nunha ría, é nosa, pero eso existe no mundo, pero a partir de nos mesmos e de nos mesmas, non? E logo, como moitos outros povos, do Mezzogiorno italiano, de Irlanda, de Polonia, é verdad que unha parte importante da historia de Galicia está escrita en femenino. Por que? Porque Galiza tuvo unha emigración, un éxodo masculino inmenso, pola miseria, pola pobreza, e entonces evidentemente tamén hai que recoñecer todo ese inmenso traballo que as mulleres aportaron deste país cando se quedaron sin homes que estaban fora e que aportaban o diñeiro que, entre outras cousas, permitiu comprarlle as terras aos señores no momento de redención de fondos. Bueno, pois todo iso por poñer un exemplo, non? Podía poñer no campo da medicina, ou mellor, pois non sabemos que temos unha empresa punteira como Cencia que investiga medicamentos cos produtos do mar. Bueno, todas esas cousas que son nosas, pois identificalas para, a través delas, ver o mundo, que é moi importante. Somos cidadás do mundo, pero temos que verlo a través de nos mesmos. Cambiando un pouco de tema, vostede estudou en Toulouse. Por que Francia en concreto? Bueno, eu pertenezco a esa generación, eu nací no 1950, polo tanto, nos anos a finales dos 60 empecé a universidade e naquel momento tiñamos o régimen franquista, entonces eu me tuve que marchar. Eu non me exiliei, eu non tiña problemas legales, pero sí, foi unha cuestión personal. Me enamorei dunha persona que se tiña que exiliar e me marchei con ela a Toulouse. Por que a Toulouse? Bueno, porque naquel momento no exilio Toulouse era un centro importante. En Toulouse estaba o goberno da República no exilio, en Toulouse había, no departamento de Otegarone, había 70.000 exilados, desde o 36, e, bueno, había unha universidade que nos permitía seguir os estudos e ali nos fomos. Que levou a militar no nacionalismo de galego tan nova? Bueno, creo que o corazón. Aquí, este país, desde que o descubres, mira, Galiza ten unha cousa, e ademais, agora que miro por esta fiestra e vexo verde, Galiza é un país que se o miras, o sigues e te enamora. E xa sabes como son os actos de amor. Unha vez que te enamoras, que tens que facer? Pois, recoñecer o amor, que é o mellor, para que non te fan sufrir. E entón eu creo que é eso, non? Foi un acto de enamoramento e a partir de aí, pois tamén o sabedes moi ben, cando algo queres que seña de outra maneira porque non te gusta o que descubres, tens que traballar para conseguir. E iso é militancia nada máis. Formar parte dun conxunto de xente que traballa como servicio público para construir un país mellor, nada máis. O papel da muller cambiou moito co fin do franquismo. Para vostede, que foi o máis difícil como política? Vamos a ver, eu ainda formei parte cando militaba e logo tamén cando a militancia me levou ao traballo institucional, ainda formei parte de épocas donde prácticamente estaba sola. E ollo que agora está vendo un retroceso de carai, pero bueno, eu, por exemplo, pois na corporación non estaba sola, pero moitas comisións eran todos homens e eu sola. Entonces, tes que como desbrozar e abrir o camiño, e a cousa que máis me molestaba e me molesta é
Cando tú lanzas unha idea ou un proxecto e a defendes, e entonces o que está ao lado que é un home, a retoma de ti e a propón el. E entonces a ti non te fixeron caso, pero ele a aprobaron. Entón, se nos pasaría, como me tens que levantar e demais, mira, esa é unha idea miña. E claro, tens a satisfacción de que se executa, pero é a desgracia de que é invisible, que tens que facer. Nin así te ven, nin así. Entón, bueno, todo ese mundo hubo que abrilo, pero bueno, creo que agora sí xa hai moitas cousas, pero ollo, porque no tema de mulleres temos que aprender unha cousa, e como vos que me entrevistades sois mulleres, que é moi fácil retroceder, O sea, é moi fácil retroceder. Pensade, mirade, no mundo de Afganistán, o 70% das médicas e das profesoras de instituto e de universidade eran mulleres, e mirar que fácil de retroceder. Por tanto, unha cousa que compre que as conquistas, que son colectivas, non se poden abandonar. E agora, mirad o periódico. Nos sitios onde se decide, collede a Comisión Europea, collede as empresas, mirad a foto. La corbata aparece permanentemente. Os povos son tan aburridos porque ademais só non leva corbata. Corbata e traxe. E traxe, non hai outra cousa. Durante o seu exilio, observouse en Francia e outros países se preocupaban polo que estaba ocorrendo en España. Bueno, sí, ten en conta que nos anos que eu viví ali, que foi do 71 ao 76, casi 6 anos, non? Claro, Francia estaba moi volcada en todo o que ocurría, son os últimos anos do franquismo. Francia sempre tuvo unha vocación de proxección internacional, sempre foi terra de asilo, entonces as grandes preocupacións que eu vivía na facultad, había as propias, non? Pero tamén naquele momento foi a loita contra o franquismo, o golpe de Estado de Pinochet, a guerra de Vietnam, as conversas de París tiñan lugar ali, e logo a gran esperanza que foi a revolución dos cravos en Portugal, que faltan uns días para que se aniversario, pois ali se viviu como unha alegría, porque tamén naquela zona había moitísimos emigrantes portugueses. Entón, bueno, e a verdade é que a caída de Franco e a morte de Franco, que estuvo agonizando non sei canto mes, a noite que de verdade morreu. Eu me acordo que en Toulouse fixo unha gran festa que redeu de rematar a mañá. Había xente que tiña viño e champán guardado desde 1936, agardando que morrera o dictador. Cara. Vostede por que decidiu volver a ensinanza? Porque decidí volver a ensinanza cando? Pois últimamente. Vamos a ver, porque a miña profesión foi o ensino. Eu me licenciei en Historia, fixen un doutoramento en Historia, e eu quería ensinar eso que tanto me gustaba e me apasionaba a rapaces e rapazas como a vos. De feito, eu escollín facer oposicións de instituto porque era o que me gustaba. Traballar con xente adolescente. Non quería outro espacio de traballo. Esa é a miña profesión e a miña vocación. Eu creo que o ensino é un traballo vocacional. Todos os traballos que traballas con xente son vocacionales. Porque o traballar con capital humano ten que haber unha parte de vocación. E a militancia era servizo público. Para mí a militancia era servicio público ao país co que quería vivir e melloralo. Entón, bueno, cando o traballo no servizo público acababa, a miña vocación era que estaba, o ensino. E iso foi sempre que fixe. Durante épocas combinei os dous, despois durante épocas traballei solo nun, e logo despois volví ao meu, que era o meu que os elexira. Considera que é máis difícil ensinar a rapaces de bacharelato ou rapaces da ESO? Vamos a ver, claro, eu coño un cambio grande. Vamos a ver, eu coño un cambio grande para ben. Un cambio grande para ben, non? Porque o ensino obligatorio estes 12 a 6 anos é unha conquista, e unha conquista democrática e un beneficio. É dicir, facer que todos os rapaces e rapazas veñan de onde veñan e enseñen que enseña, teñen dereito a formarse estes 12 a 6 anos. Claro, na primeira época, eu como era profesora de bacharelato, só lle daba clase os rapaces e rapazas que facían bacharelato. Por lo tanto, xa había unha criba previa. E eu tiña un alumnado mellor no sentido académico, non no sentido humano, sino no sentido académico. Pero logo despois tiña un alumnado como a sociedade global no sentido humano. E entonces o reto noso, como profesorado, era fomentar e incentivar a curiosidade e as ganas de estudar dese alumnado e de descubrir o mundo, porque ao final a historia é unha maneira de descubrir o mundo. Entonces, lógicamente, tens que cambiar o teu xeito de traballar, pero nada máis. Pero eu penso que a segunda parte foi unha conquista democrática moi importante que ya debemos aos gobernos socialistas, que foron os que nos a implantar.
Gostaría de estudar e investigar outros escritores ou políticos ilustres? Mira, este traballo de Castelao, que me propuxeron a través da Fundación Castelao, que empecé a facer ano pasado para un curso de verão da universidade, me descubriu moitas cousas, incluso hoxe, a nosa charla, teño aspectos novos que descubrín e que tamén vos quero descubrir a vos, non? Pero eu sigo traballando, non? Por exemplo, pois fai unha temporada me propuxeron facer un traballo sobre a pintura de Carlos Maside, e vos recomendo que entredes en internet e miredes, porque non vos podeis imaginar o mundo femenino que Carlos Maside retrata. Que é o que veía. Como él teño os ollos abertos e non pechados, pois era o que veía. Pero a verdade, agora que teño tempo, porque agora teño tempo, non? Pois a curiosidade nunca me abandona, entonces, bueno, pois o mundo dos pensadores e sobre todo o mundo das mulleres me parece impresionante, e cada vez máis que te metes en él descubres cousas novas. Por exemplo, outra muller que me encanta e que cada vez a traballo máis porque cada vez atopo máis cousas dela, ainda fai uns días atopei unhas cuantas, é Carolina Otero, a bella Otero de Barba. É unha muller impresionante, pero impresionante, impresionante. Unha nena que con 12 anos é brutalmente violada e cuyo destino sería ser criada de servir e se convierte nunha actriz internacional por todo o mundo. Bueno, pois acabo de descubrir que foi a primeira actriz que tuvo censura no cine, porque unha película que fixo non a deixaron proyectar porque atacaba os intereses do exército ruso. Entón, bueno, pois vas así descubrindo todo este mundo, sabes, é como unha fieira. Te metes e logo de un fío vas a outro e te van saliendo cosas. E ao final tens que dicir, bueno, teño que volverlo e senón me perdo. Pero sí. Bueno, vostede xa nos dixo antes que nos vía así un futuro optimista, pero como ve un futuro ahora mesmo para unha muller que pode chegar a... Pois mira, eu vou a dicir unha cousa, sei que os tempos son duros, non quero... Eu me caracterizo por ser optimista, os tempos son moi duros, pero eu que coido que nestes tempos, e vivindo aquí, é dicir, no hemisferio norte do universo, e concretamente no marco da Unión Europea e máis concretamente en Galiza, soñade, tede utopías e traballade para que eses soños e esas utopías se cumplan. As únicas limitacións estarán en vos mesmas. En vos mesmas, nada máis. Por lo tanto, tedes formación, tedes capacidade, por lo tanto, a partir de aí, cumplide todo o que queirades ser. E nunca, nunca, nunca vos deixedes vencer por ninguén, nin por nada. Moitas grazas por ter estado connosco hoxe e concedernos esta entrevista. De nada, a vos.